A actuación afecta un treito de pouco máis dun quilómetro desta estrada EP9702 que une Asinas con Vilanova. Unha intervención urxente dende a Deputación e Concello que supón un investimento de 200.000 euros nun dos principais accesos á vila. O compromiso é que esta carretera, que esta entrada a Vilanova de Arousa, nos próximos meses xa hai varias actuacións previstas, vai ser unha entrada digna ou un pobo turístico como é Vilanova de Arousa. A verdade, xa se están facendo tipos de actuación e nos próximos meses vamos ter máis noticias do que é a entrada a Vilanova. Esta estrada foi unha das que xerou friccións entre o goberno local e a anterior Deputación de Carmela Silva. O alcalde hoxe lamentaba o tempo perdido. 8 anos dixo no que esta estrada estivo en mal estado. Apunta ademais que o feito de non tela reparado daquela implica que agora o gasto sexa maior. En unha zona de playas durante 8 años estuvo lleno de agujeros y desechos, no tengo que decirlo porque todos los vecinos y todo el mundo que la conoce sabe cómo estuvo, pues porque era mejor gastar el dinero en luces en Vigo que tapar los agujeros de los viales de Diputación. No, bueno, gracias a Dios, los malos tiempos y el viento se llevó a toda esa mala gente que estaba en Diputación. Na visita a estas obras estivo tamén a deputada de Infraestructuras, salienta que a posta a punto da rede viaria provincial será un dos obxectivos do mandato. Desde Diputación, por suposto, creemos firmemente de que o mantemento e a conservación é fundamental para garantir, sobre todo, a seguridade viaria, a seguridade tanto do tráfico rodado como, sobre todo, en primeiro lugar, as persoas. En eso estamos a traballar e seguiremos traballando. E avanzan tamén que nos vindeiros días haberá novidades para a mellora da estrada de Baión.